Bo día, hoxe día 25 de decembro de 2021 podemos anunciar que o volcán de Cumbre Vieja na Illa da Palma cesou por fin a súa actividade volcánica. Julio Pérez, o portavoz do goberno canario, acaba de anuncialo. Según as súas propias palabras, a erupción ha terminado. A data na que se puxo fin foi o pasado 13 de decembro. Despois de 85 días e 8 horas, o volcán da Palma declarouse extinto, sendo a erupción volcánica máis longa estudada. Imos repasar os feitos cos nosos expertos. O pasado día 19 de setembro comezou a erupción do volcán da Palma, despois de máis de 25.000 pequenos terremotos que sacudiron a illa durante 8 días. Ás 3:13 da tarde iniciouse a primeira erupción no pinar Cabeza de Vaca, con 2 fisuras e 8 bocas eruptivas. O 20 de setembro producíronse nas 16 horas posteriores 3 coladas de lava, chegando a alcanzar unha altura de 6 metros. O 22 de setembro as coladas ralentizáronse e avanzaban con moita lentitude. O 24 de setembro abríronse 2 bocas máis, criándose 2 coladas que se desprazaban ladeira abaixo a unha velocidade ao redor dos 60-80 metros por hora. O 1 de outubro, sobre as 2:30 hora local, a uns 400 metros do norte da boca principal, abreuse unha nova vía de fusión de lava, con 2 bocas separadas por uns 15 metros, causada por unha nova colada que camiñaba neses intres cara ao mar. O 7 de outubro, ás 12:27, rexistrouse un terremoto de magnitude 4,3, o máis forte ata o de agora, localizado na villa de Mazo, a unha profundidade de 25 km. Tamén se rexistrou outro de magnitude 3,8, a 36 km, e outro de 3,4 en Fuencaliente, a nivel medio de 12 km. Na tarde do sábado 9 de outubro producíronse varias derrubas da falda norte do cráter, provocando que a colada se desparramara en varias direccións, acelerando a súa velocidade. A nova colada do volcán sepultou os últimos edificios en pé de Todoque. Tras 3 semanas de erupción, a lava afectou a 525 hectáreas e a máis de 1.200 construccións. O xoves 14, ás 2:27 da mañá, rexistrouse un sismo de magnitude 4,5 en escala MBLG a 37 km de profundidade, en Villa de Mazo. O día seguinte atopouse un novo centro eruptivo ao suroeste do cráter inicial, mentres emitía piroclastos, gases e vapor de auga. O 20 de outubro, a colada norte atravesou o barrio da Laguna, formada por 2 linguas de material magmático. Decorreron ata o cruce que divide a vila, tragándose a gasolineira e a farmacia e chegando a escasos metros do colexio CEIP á Laguna. Este mesmo día, ás 10:48, hora local, rexistrouse un terremoto de magnitude 4,8. O 23 de outubro, o cono principal sufriu un derrumbe co conseguinte desbordamento de lava por unha boca secundaria. Rexistráronse 30 terremotos. 30 e o 31 de outubro rexistráronse por primeira vez terremotos da magnitude maior a 5 dende o inicio da erupción. Un deles o do día 30 ás 7:24 hora local, a 35 km de profundidade. A 1:45 hora local, unha nova colada alcanzou o mar, por segunda vez desde o inicio da erupción, ao sur da faxana inicial. O 12 de novembro, un home duns 70 anos do municipio de El Paso foi atopado morto
nunha vivenda do barrio de Corazoncillo. Atribuíuse a súa morte a unha caída do tellado mentres limpaba a cinza do volcán. O 17 de novembro, a IGN comunicou o aumento de terremotos diariamente, ata os 210 sismos. A maior parte entre os días anteriores con cifras de 30 terremotos diarios. Un novo terremoto de magnitude 5,1 produciuse en Villa de Mazo, ás 1:08, sendo maior dende o inicio da erupción, e como outros terremotos producidos, puido sentirse tanto na illa como na illa veciña. O 20 de novembro, o Comité Científico do Plan de Emerxencias Volcánicas de Canarias, PEVOLCA, elevou o índice de explosividade de 2 a 3 nunha escala de 8. O 22 de novembro, a lava chegou ao mar por cuarta vez. Este suceso provocou o confinamento de 3.000 persoas no municipio de Tazacorte. O 25 de novembro apareceu unha nova boca ao sur do cono principal do volcán, o que orixinou unha nova colada cunha lava moito máis fluida ou menos viscosa. O 28 de novembro, sobre as 3 da mañá, abriuse unha nova boca e comezouse a formar un novo cono secundario. 29 e 30 de novembro. O cono principal deixou de expulsar lava e cinzas durante case 30 horas. Na embargantes, o cono secundario continuaba activo. Despois de percorrido do tempo, o cono principal rematou a súa actividade. O 12 de decembro, o volcán da Palma convertiuse na erupción volcánica máis longa rexistrada, cando cadou 85 días continuos de erupción. O 25 de decembro, o conselleiro do Goberno de Canarias, Julio Pérez, anunciou que a erupción rematou o día 13 de decembro, tras 85 días e 8 horas de actividade. Moitas grazas por seguir con nosas novas máis destacadas. Que pasen un bo día. Gracias por estar aí.